Hola a todos, son Ana Pimentel e hoxe vouvos ensinar como facer unhas deliciosas napolitanas de chocolate. Ingredientes: un paquete de mil follas, nocilla ou Nutella, un vaso de auga, azucre, utensilios, un garfo, una cucharilla, papel para el forno, un pincel o brocha para cocina, un coitelo, elaboración. Acendemos o forno e ponémolo a 200 graus. Despois de acendelo, collemos a masa das mil follas e abrímola. Cando a masa xa estea aberta, collemos un garfo e damos lixeiros golpes á masa para perforala e que na hora do cociñado as napolitanas medren máis. Despois de perforar a masa, collemos un coitelo e cortámola en cadrados. Cando os cadrados estean cortados, vámonos recheando cunha cullerada de nocilla, que, máis tarde, estenderémola para poder enrollar as napolitanas. Collemos un coitelo e vamos estendendo lixeiramente a nocilla sobre a masa. Para enrollar a masa, primeiro temos que coller unha solapa e doblala, poñendo encima da nocilla, e despois poñer a outra. Unha vez que as napolitanas estean pechadas, temos que darlle a volta. Despois de darlle a volta, collemos un garfo e vamos presionando nos extremos para que a nocilla non se escape á hora de metelas no forno. Cando acabemos, collemos estes exquisitos postres e poñémolos nunha bandeja para forno. Collemos a brocha de cociña e con ela vamos pintando estes postres con auga. Despois, collemos o azucre e espolvoreámolo por encima das napolitanas. Cando o forno estea a 200 graus, metemos estes doces dentro del e esperamos entre 10 ou 15 minutos. Cando teñan unha cor dourada, apagamos o forno e sacámoslas. Esperamos a que arrefríen na bandeja e despois vámolas collendo unha a unha e poñéndoas nun prato.